Moitas grazas, parabenizar a editorial Alvarellos por este compromiso que ten coa figura de Sira Alonso. Hai xa 3 anos estábamos precisamente Carmen Maiseu sentadas nas escaleiras do cemiterio de Bertua parapetándonos detrás das palabras de Sira Alonso que nos serviron para moito nese momento e sobre todo para esa capacidade que ten ela de achegarnos esa empatía histórica co que ela viviu e que nos transmitía mesmo cando se estaban facendo os traballos de exhumación que foron, a verdade, defendidos con moitas dificultades pola Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica. Falábamos, Carmen Maseu, da necesidade que tiñamos de volver a reeditar eses libros, que se poidera volver a chegar ao público. E decíamos que seguramente Alvarellos iba a ser a editorial axitada, e así foi. Así que, moitas gracias nese aspecto. Como ben dicía Pilar, hai 90 anos estábamos neste mesmo FENAM falando de empatía histórica, con estes calores, estas ganas de poder disfrutar da nosa cidade. Falabas ti antes, Olga, tamén, non? Desa cuestión de como se disfrutaba, e Sira tamén o conta nas súas memorias, como a xente viña a Coruña a disfrutar do verán, e como hai 90 anos nos foi arrebatado ese avanzar xuntas, en plural, que tiña precisamente na arte pois un dos seus grandes expoñentes. Quero vos ler un pequeno fragmento destes diarios de Sira, na que ela, da súa propia pluma, fai chegar ao cuartel da Guardia Civil unha súplica reflexionando sobre a importancia de ser xuntas en plural que nos achegaban as artes. Ela manda a cadea, manda ao cuartel. Creo que manda ao cuartel da Garda Civil unha obra, un lenzo de Francisco Miguel cunha nota escrita a man. 25 de setembro de 1936. Cuartel da Garda Civil, a Coruña. Non sei quen de vostedes ten nas súas mans a vida de Francisco Miguel. A aquel ou aqueles que teñan esa responsabilidade, envíolles este cadro. El pode dicirlles o valor do pintor, que aínda pode deixar tanta obra a súa patria. Pídovos, con todo o meu corazón, que non matedes o pintor Francisco Miguel. Asinado, Sira Alonso, muller Muro.